Terra plana, cuestións frecuentes, por Eric Dubay. 3. Por que mentirían sobre a Terra plana? Cando se enfrentan as flagrantes mentiras da NASA e as obvias inconsistencias da Terra globo, a pregunta número 1 máis frecuente é, indudablemente, pero por que alguén mentiría sobre a forma da Terra? Con que propósito habería unha conspiración mundial multixeneracional para encubrir a verdade do noso hábitat? Por que a NASA gastaría miles de millóns de dólares construindo cohetes só para enganar a poboación sobre o espazo exterior? Cal sería o obxectivo de ocultar a Terra plana? Para empezar, case ninguén a quen se lle pregunta esta cuestión está directamente involucrado en crear ou manter a mentira, polo que insistir nunha resposta definitiva acerca dos motivos alleos é completamente imposible. Quenes din unha mentira, os seus motivos para facelo e a súa verdadeira razón interna só son sabidos por eles. A xente a quen se lle minte pode intentar deducir e adiviñar as razóns das accións dun mentiroso, pero en última instancia esa información só pode ser revelada polos propios mentirosos. Nós, os terraplanistas, non somos os malfeitores desta situación, así que simplemente non podemos responder adecuadamente a tal pregunta sen estar dentro da mente dos culpables. Debería ser obvio que preguntar ás partes non involucradas acerca dos motivos internos de outras persoas é un intento infructuoso e un esforzo imposible. Así que, por que é esta pregunta sempre a número 1 e a máis común que se formula cando alguén identifica a un terraplanista? A cuestión case sempre vai acompañada dun sorriso, un xesto de desprezo, ollos en blanco ou unha risotada. Todo o cal delata a intención subxacente á pregunta. A maioría das persoas que fan esta pregunta, en realidade, non fixeron ningunha investigación sobre o tema e saben moi ben que as partes non involucradas non poden proporcionar o motivo do outro. Polo tanto, esa instintiva frase «pero por que mentirían?», tan comúnmente repetida, é moito máis un sarcástico mecanismo de defensa que unha xenuína pregunta. Preguntar sen cesar por que o mundo e os gobernos mentirían, sen primeiro facer unha debida dilixencia na investigación das probas e dos interminables experimentos que demostran que certamente están mintindo, é como que alguén se encontrara unha estea do crime dun sanguento homicidio e cerrara os ollos negándose a crer que iso sucedeu porque non pode comprender o motivo do perpetrador. E só cando alguén lle ofreza unha razón adecuada ás súas subxectivas sensibilidades, só entón podería abrir os ollos e investigar o obvio asesinato. Os terraplanistas somos como detectives veteranos na dita escea do crime, recolectando evidencia, tomando fotografías e catalogando probas, mentres que os ignorantes defensores do globo actúan cal engreídos novatos que chegan tarde e afirman que estamos buscando no lugar equivocado. Por isto non se pode esperar que os terraplanistas demos respostas definitivas e concluíntes a esta pregunta inapropiadamente dirixida, pero podemos intentar deducir e adiviñar cal pode ser a razón ou as razóns. En canto á pregunta específica de por que a NASA e outras axencias espaciais gubernamentais gastarían miles de millóns de dólares neste engano, deberíase advertir que estas organizacións se financian con diñeiro extraído dos bolsillos dos contribuíntes nos seus respectivos países. Noutras palabras, estas axencias espaciais gubernamentais están anualmente recibindo gratis miles de millóns de dólares que as súas poboacións están forzadas a pagarlles. Só a NASA recibiu 24.000 millóns de dólares do diñeiro dos contribuíntes estadounidenses en 2022, o cal ascende a máis de 65 millóns de dólares por día. Isto pon a NASA e as demais axencias espaciais gubernamentais entre os máis grandes buratos negros presupostarios que existiron, absorbendo trillóns de dólares durante décadas só para darnos uns cantos cohetes lanzados ao océano
e debuxos animados CGI na televisión. Manter a ilusión é comparativamente barato, polo cal, en lugar de ser unha nada realista, costosa empresa, é de feito unha estafa increíblemente lucrativa e un rentable fraude. Mais alá de ser un moi productivo xerador de diñeiro, todo o concepto do espazo exterior, xunto co globo terrestre e o chamado Big Bang, creou e promoveu unha nihilista cosmovisión materialista onde calquera idea de Deus ou deseño intelixente é eliminada e sustituída por unha coincidencia fortuita e aleatoria. En lugar de que os humanos sexan creados por un creador cun propósito, en lugar de que a Terra sexa deseñada intelixentemente por un diseñador intelixente, dísenos que a vida, a natureza e todo o demais foi todo traído á existencia para nada e por accidente. Dísenos que antes do tempo, do espazo, da materia, da consciencia, da intelixencia e da vida non había absolutamente nada. Entón, nun instante e sen motivo algún, estoupou a nada e, en lugar de destruir cousas como calquera outra explosión, esta explosión creou cousas, creouno todo. A explosión da nada, de algunha maneira, creou o espazo, o tempo e toda a materia no universo ao exacular esta primordial sopa explosiva creacionista e que os escombros disparados contra o exterior a 670 millóns de millas por hora durante máis de 14.000 millóns de anos, finalmente culminaron na nosa creación. Primeiro, algo da nada máis gaseosa xuntouse formando soles e estrelas. Logo, pedazos sólidos desa nada xuntáronse formando planetas e lúas. Logo, a nada convertiuse en hidróxeno e en oxíxeno e xuntos formaron auga no planeta Terra vido da nada. A partir do cal, os organismos vivos unicelulares apareceron máxicamente, puxéronse a traballar, dividíndose e multiplicándose en organismos conscientes multicelulares que se multiplicaron e dividiron, mutaron e se transformaron en varias formas de vida mariña que se adaptaron, evolucionaron e se arrastraron á Terra cambiando branquias por pulmóns. Perderon as colas, desenvolveron pulgares opostos e comenzaron a agarrarse a esa ridícula noción nihilista da evolución Big Bang. Esta teoría materialista da evolución antideus e antiespiritual ensínase cal evanxelio da verdade nas escolas de todo o mundo e foi firmemente protexida pola suposta infalibilidade da ciencia durante máis de 150 anos, pero na realidade dos feitos, así como a ciencia non puido atopar unha soa proba verdadeira e válida de que a Terra sexa unha bola que xira arredor do Sol, os científicos fallaron en descubrir unha soa proba de que o mundo material é verdadeiramente un produto do cego azar da evolución. Sen embargo, aos nenos aínda se lles ensina que vimos da nada, sen ningunha razón, e que un día no futuro o sol queimarános matándonos a todos e destruindo todo o que construímos. Esta fatalista, nihilista e materialista historia da creación e destrucción fabricou unha verdadeira relixión atea disfrazada de verdade científica. Ao quitar a Terra do centro estacionario do universo, movéronnos física e metafísicamente dun lugar de suprema importancia cara a un de completa indiferencia. Se a Terra é o centro de toda a creación, iso denota un significado especial para o noso fogar e para nós, o máis intelixente dos deseños do deseñador intelixente. Pero se a Terra é só un dos miles de millóns de planetas que xiran arredor de miles de millóns de estrelas en miles de millóns de galaxias, entón as ideas de Deus, da creación e dun propósito específico para a existencia humana vólvense altamente incribles. Este paradigma ateísta, nihilista e materialista aplasta espiritualmente a quen o cree, mentre simultaneamente fortalece e envalentona o seu ego, pois ao non ter un propósito máis alto, todo o mundo é só un accidente e todo terminará cando o sol finalmente nos queime. O único que realmente importa na vida é eu e eu. A través do adoutrinamento desta relixión antiespiritual,
Os crentes perden a fe en calquera cousa máis alá do mundo material e volvense nenos e nenas materialistas, maleables, consumidores egoístas e hedonistas. Isto entón conviértese en terreo fértil para máis enganos, xa que a xente desarraigada dos seus verdadeiros comenzos, ao recibir falsos soportes, pode ser conducida a calquera parte. Os lugares aos que claramente non estamos sendo levados por este engano global son a Antártida e o Polo Norte. Estes dous lugares teñen un significado inherente no modelo do cosmos da Terra plana, porque a Antártida é o borde exterior elevado que abarca e se extende alrededor de todos os demais continentes, mentres que o Polo Norte é o centro do mundo, a onde todas as brúxulas apuntan e que está directamente baixo Polaris, a única estrela estática no ceo, pero ao convertilo noso plano da Terra nun planeta inclinado sobre o seu eixe, anulouse efectivamente calquera significado especial inherente á Antártida ou ao Polo Norte. Nun globo todas as ubicacións teñen a mesma importancia, polo que o Polo Norte non é central e a Antártida é só un pequeno continente de xeo na parte inferior da bola. Curiosamente, os mapas do mundo antigo anteriores ao engano do globo presentaban terras adicionais en ambas áreas. O Polo Norte albergaba unha montaña de imán magnético rodeada dun remuíño circundante, con 4 continentes insulares distintos e separados por 4 ríos. Incluso se dicía que estas terras estaban habitadas por xigantes e pigmeos de acordo ás notas do mapa do propio Gerardus Mercator. Así como nos testimonios de moitos exploradores antigos, cartógrafos e historiadores, incluindo Piteas, Estrabón, Plinio o Vello, San Brandán, Adam de Bremen, Pablo o Diácono, Gerald de Gales, Nicolas de Lin, Jacobus Knoyen, Anthony Jenkinson, Johannes Ruisch e Olaus Magnus, só por nombrar algúns. Desde que se estableceu o engano do globo, sen embargo, estas ubicacións desapareceron por completo de todos os mapas modernos. Do mesmo modo, nos mapas antigos mostrábase que a Antártida tiña moita máis masa terrestre que agora e moitos mapas incluso presentaban continentes adicionais máis alá da Antártida. O almirante Byrd afirmou na televisión en vivo que había vastos recursos en terras vírxenes máis alá da Antártida que nunca foran exploradas, e libros como Mundos máis alá dos polos ou A República de Ferro falan de civilizacións existentes ao sur do Polo Sur. Ao convertir a Terra nunha bola, as potenciais terras adicionais, recursos e ditas civilizacións borráronse conceptualmente das mentes das masas o non quedar ningún lugar para que existan. O efecto é similar cando o profesor lle di ao intrépido xoven Truman na película O show de Truman que xa é demasiado tarde, que xa exploraron en todas partes. Nun instante, con esa información falsa, o seu espírito aventureiro é aplastado, quedando convencido de que non hai ningún lugar novo por descubrir. En resumo, esta mentira do globo é esencialmente o engano máis grande e fundamental imaginable que desarraiga a xente da estable e nivelada terra baixo os seus pés, dándolle forma de bola e lanzando arredor do sol. A humanidade queda pois xirando fora de control nun vasto, cego e mudo universo que foi creado sen ningún motivo, por accidente, e eventualmente será voado polo impacto dun meteorito ou unha supernova. Toda a creación se explica por procesos materiais e o que sexa remotamente espiritual é só unha reliquia pintoresca dunha era precientífica. Todo o recuncho da Terra foi xa explorado e a nosa única esperanza é verter máis miles de millóns de dólares por ano na NASA e noutras axencias espaciais para levarnos aos seus outros planetas esféricos por CGI, como Marte e demais. Esencialmente, crearon unha nova relixión mundial de cientifismo, completado cunha historia da creación e destrucción, con profetas e profecías, e eliminaron calquer propósito de poder superior, substituindo cunha explosión aleatoria sen sentido. Os chamados científicos convertíronse nos novos sacerdotes da nova relixión mundial,
e as agora maleables masas camiñan en unísono para calquer futuro que eles desexen manufacturar para nós. 4. Por que non hai entón informantes da Terra plana? Cando se enfrentan con probas obxectivas, demostrables e empíricas que demostran que a Terra non é unha fantasiosa bola espacial xiratoria inclinada e que se balancea dun lado ao outro, un punto ao que os defensores do globo terrestre se aferran e repiten é: se a evidencia que os terraplanistas están presentando é certa, entón por que non houbo un só denunciante que se presentara e expuxera a suposta mai de todas as conspiracións? Como é posible que ningunha das centenas de miles de persoas que a NASA empregou durante décadas se presentara e admitira o engano? Que pasa cos rusos, os chinos, os xaponeses e todas as demais axencias espaciais gubernamentais, xunto con SpaceX, Virgin Galactic, Blue Origin e outras corporacións empresariais espaciais? Se a Terra non é un globo e nunca fomos á Lúa, por que estes gobernos ou corporacións non se pasaron o chisme uns a outros e non expuxeron esta enorme mentira ás masas? O primeiro que deben saber as persoas que fan esta pregunta é que todos os gobernos e corporacións están organizados en estructuras compartimentadas, xerárquicas e piramidais, onde a gran maioría dos empregados se manteñen en base á necesidade de saber o básico e de ter traballos específicos que lles son delegados polos seus superiores. Só os presidentes, directores, altos executivos e outras élites poderosas na cúspide da pirámide teñen pleno coñecemento e control do que realmente sucede dentro da organización. Matemáticos analizando números, enxeñeiros que construen satélites, contratistas que fabrican equipos, ata todo o equipo de controladores da misión cos seus grandes momentos mediáticos chocando os 5, despois de cada lanzamento e aterrizaxe exitoso. Todas estas persoas están compartimentadas en traballos altamente especializados e non teñen idea de que sucede a portas cerradas ou sobre o verdadeiro funcionamento interno destas compañías. A gran maioría das persoas que traballan no campo do espazo exterior nunca despegaron nun cohete e non teñen ningún coñecemento especial otorgado polo seu emprego que pudera expoñer ou facer soar as alarmas. Noutras palabras, estes empregados simplemente son enganados como o resto do público crédulo e creen a narrativa que se lles presenta. A segunda cousa da que xeralmente non se dá conta a xente que fai esta pregunta é a prevalencia e o poder das sociedades secretas do mundo, o enorme control que exercen, os graos de segredo baixo xuramento e cantas outras chamadas teorías da conspiración son, de feito, lexítimas realidades de conspiración. Calquera que lera os meus libros anteriores, A conspiración Atlante, A conspiración da Terra plana ou Flatlantis, estará familiarizado coa investigación e a abundante evidencia existente que proba estas alternativas conspiratorias a moitas ficcións convencionais, ademais de como certas sociedades secretas como os francmasóns e os xesuítas crean e controlan tales estrataxemas. A maioría da xente descoñece, por exemplo, que existe a francmasonería, a sociedade secreta máis grande e antiga do mundo, en case todos os países, con máis de 5 millóns de membros en todo o mundo, todos obrigados por pactos de sangue e por xuramentos de segredo de acordo a cada grado que ascenden. Sé que certos masóns como John Robinson e o Capitán Morgan fixeron soar as alarmas ou publicar os seus libros divulgando os segredos da masonería, pagando o prezo coa súa vida. Por exemplo, que todos os astronautas que a NASA afirma haber enviado ao espazo son francmasóns confirmados. John Glenn, 2 veces senador estadounidense, é un dos primeiros astronautas da NASA e un confeso masón. Buzz Aldrin Jr., segundo home que mentiu sobre haber camiñado na Lúa, é un admitido portador de anel e signo manual que indica grao masónico grado 33 na loxa Montclair, número 144 en Nova Jersey. Edgar Mitchell, outro suposto camiñante lunar a bordo do Apolo 14,
é masón da Orde de Molay na loxa Artesta número 29 en Novo México. James Irwin, do Apolo 15, o último home que mentiu sobre haber camiñado na Lúa, foi membro da loxa Tejón número 104 en Colorado Springs. Don Eisel, do Apolo 7, foi membro da loxa masónica Luther B. Turner número 732 en Ohio. Gordon Cooper, a bordo do Mercury 9 e o Gemini 5, foi un mestre masón na loxa Carbondale número 82 en Colorado. Virgil Grissom, en Apolo 1, Mercury 5 e Gemini 3, foi un mestre masón da loxa de Mitchell número 228 en Indiana. Walter Schirra Jr. en Apolo 7, Sigma 7, Gemini 6 e Mercury 8 foi un masón grado 33 da loxa Canaveral número 339 en Florida. Apolo 10 e 18, Gemini 7 e 9 é masón na loxa Western Star número 138 en Oklahoma. Paul Weitz en Skiab 2 e Challenger é da loxa Lawrence número 708 en Pensilvania. Os astronautas da NASA Neil Armstrong, Alan Shepard, William Pogue, Vance Brand e Anthony England todos tiñan pais francmasóns e Fred Kleinknecht, xefe da NASA durante o programa Apolo, pouco despois sería nomeado soberano gran comandante do grado 33 do rito escocés da francmasonería. A cantidade de astronautas que se sabe que son francmasóns ou de familias francmasónicas está moi lonxe de ser mera coincidencia e debería despertar serias sospeitas en calquer escéptico con soberanía mental. O punto final que a xente que fai esta pregunta debe considerar e investigar é o feito de que, en efecto, xa houbo varias filtracións e varios denunciantes. A maioría dos defensores do globo simplemente non fixeron a súa debida dilixencia na investigación do tema e asumen que se algo non foi amplamente informado polos principais medios de comunicación, simplemente non sucedeu. Robert Simon, el líder de visualización de datos, tamén coñecido como Mr. Blue Marble, creador das populares imaxes NASA Blue Marble, canica azul da Terra, expuxo nunha entrevista como as imaxes da Terra ofrecidas pola NASA non son fotografías, senón imaxes retocadas con Photoshop e creadas completamente a través do arte CGI. O meu traballo consiste principalmente en tomar conxuntos de datos e crear imaxes a partir deles, dixo na entrevista. A Terra está photoshopeada, pero ten que ser así. Hiperrealista e expreso terraplanista, que asegura ser un exxerente de gráficos operativos da NASA, tamén fixo soar as alarmas dicindo que a única razón de existir da NASA é facer propaganda ao público e promover o falso modelo heliocéntrico do cosmos. Afirma haber realizado varios proxectos photoshopeando imaxes da Terra, as estrelas e planetas, e contou anécdotas sobre reunións con funcionarios da NASA onde admitiron abertamente todo o engano mentre se rían a gargalladas dos zombis co cerebro lavado que creen nos seus televisores sen dubidar de nada. Nunha entrevista televisiva en vivo de 2014, co noticiero búlgaro News 7, o cosmonauta soviético Igor Petrovich Volk, galardonado coa medalla de héroe da Unión Soviética, dixo rotundamente: "Nunca estivemos no espazo e se alguén di o contrario simplemente non é certo." A Buzz Aldrin, visiblemente ebrio, nunha entrevista de 2015, cunha nena de 8 anos chamada Zoe, no Festival Nacional do Libro en Washington, D.C., preguntóuselle: "Por que ninguén estivo na Lúa durante tanto tempo?" Despois dunha pausa respondeu: "Esa non é unha pregunta dunha nena de 8 anos, esa é a miña pregunta. Quixera sabelo, pero creo que xa o sei. É porque non fomos alí, e así é como sucedeu. E se non sucedeu, é bo saber por que non sucedeu. Así que no futuro, se queremos seguir facendo algo, debemos saber por que se detivo no pasado algo que queríamos que seguira funcionando." Aínda máis recentemente, en 2019, nunha entrevista televisiva en vivo ao primeiro e último astronauta polaco e héroe nacional Mirosław Hermaszewski, 40 anos despois do seu voo ao espazo,
Cando se lle preguntou se estivo ali e se de verdade a Terra é unha esfera colgando no espazo exterior, el sorprendentemente respondeu: a Terra é plana, tal e como xa moitos sospeitan. Non esperaba esta pregunta, pero asegúrolles que a Terra é plana.